Claro, vostede descarga a responsabilidade nos seus conselleiros, singularmente no conselleiro de Cultura, o señor Pérez Varela. Claro, o que sucede é que vostede como presidente da Xunta debería saber, porque iso informábase, supoño que se informaría regularmente nos consellos da Xunta, que os contratos estaban concentrando en determinadas empresas. Isto di o Consello de Contas, o 71,5% dos contratos concentrado nunha unión temporal de empresas Nexo Copasa. E, ademais, na maioría dos casos, non en atención á oferta económica, senón en atención a un criterio tan subxectivo como o grau de estudo e coñecimento do proxecto, que tiña, nalgúns casos, até 80 puntos sobre un total de 200. Non sei se vostede o sabía ou non, ou se vostede participou directamente orientando o sentido destas adxudicacións. Digo yo porque isto xa non é opinión, é un dado obxectivo. O certo é que esta Unión Temporal de Empresas pagou a xenerosidade de que foi obxecto tamén con xenerosas subcontratacións a empresas participadas directamente por membros do seu goberno. Por exemplo, a empresa Inasus, que pertence á familia do señor Cuíña, isto non é opinión, é un dado obxectivo, é entrar en internet e aparece o señor Eladio Cuíña Crespo como xerente desta empresa Inasus, pois obtivo suculentos subcontratos, suculentas subcontratacións desta Unión Temporal de Empresas na que, como digo, se concentrou a maior parte das contratacións. Claro, hai, vostede tamén supoño que o coñece ou debería coñecelo, opacidade e falta de participación, pero isto non o denuncia o BNG, isto ben recollido no informe do Consello de Contas cando se transcriben algunhas das conclusións do informe de Arthur Andersen encargado pola propia Fundación da Cidade da Cultura. E dice que esa opacidade ten moito a ver, esa falta de definición do proxecto ten moito a ver con que non haxa, esta sería outra pregunta, señor Fraga, ningún tipo de financiamento externo en forma de achegas europeas, de financiamento estatal. Visitou as obras a daquela ministra de Cultura, Pilar del Castillo, en xuño do ano 2000, e non se soubo máis nada. Daquela dixo que era un proxecto de Estado, pero non se soubo máis nada, non houbo ningunha achega estatal, e o Partido Popular ainda gobernou do 2000 ao 2004 a cidade. Remate, por favor. Sí, xa remato. Tamén, cando lle falaba da falta de participación, pois quizáis isto era funcional a, bueno, o que finalmente pasou. Creo que vostede debería saber, e digo yo porque, por exemplo, quen lle escreveu a súa intervención a hora de expoñer o que é o plan de usos e os proxectos e o contido da Cidade da Cultura foi pola vella. Creo que xogaronlle unha mala pasada porque puxeronlle os contidos tal e como os deixaron vostedes, non é como están agora feitos. Home, pois xa non se está falando dun teatro da ópera, non tiña moito sentido cando hai un auditorio de Galicia xa en Santiago. No, da música, sí, digo porque da ópera, digo yo polo seguinte, porque nos informes dados pola Fundación Cidade da Cultura, Arthur Andersen, para facer, decían, bueno, e cantas representacións vai haber o ano? E dixeron 14 de ópera e 12 de zarzuela. Debe ser porque, como é o género chico, pois algunhas menos. Peris, remate, por favor. Unha auténtica despropósito, non? Entón, neste sentido, un pouco tamén, digo que vostede debía saber que houbo moitas empresas creadas por exaltos cargos do goberno que vostede presidía. Isto tamén está no informe do Consello de Contas. Se seguiu o señor José Manuel Soto, que foi director xeral de Comunicación Audiovisual, o señor Antonio Agrasar, da empresa Plexus, que foi asesor de telecomunicacións da Televisión de Galicia e outras, que tamén receberon, dunha forma, di o Consello de Contas, non demasiado regular, contratos importantes por parte da Fundación Cidade da Cultura. E mesmo que un ex conselleiro seu, o señor Pérez Varela, os poucos meses de deixar o seu cargo, e por certo, cando simultaneamente estaba sendo nomeado e designado polo Partido Popular, presidido daquela por vostede como representante do Partido Popular no Consello de Administración da Radio Televisión,
estaba montando unha empresa, Chuvieira SL, e non é opinión, este é un dado obxectivo, que tiña exactamente por obxecto social as materias de competencia da súa consellería, violación flagrante dunha lei impulsada polo seu goberno 996 de incompatibilidades de altos cargos. Non sei se vostede sabía todo isto, se non o sabía, pois a verdade non é moi propio dun presidente da Xunta non estar enteirado do que pasa no seu propio goberno ou dun presidente dun partido non estar enteirado do que pasa na súa propia casa. Se o sabía, pois a conclusión para nós é obvia. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas.